Un bufadoiro é unha cavidade que temos entre as rochas en zona del litoral onde a auga sae con forza cara ao exterior. Orixínase como consecuencia de que na rocha temos unha debilidade, no caso deste de Burela sería unha fisura que afecta aos granitos desta costa de Burela e esa fractura o mar vai ir desgastando progresivamente, pero nunha forma concentrada, non? Sin irse expandindo hacia os laterais, se va concentrando nese sector. Entonces, nun momento dado, atopa esa debilidade hacia a parte superior, de tal maneira que o mar é capaz de ir xerando un conducto de saída, entón a auga, cando entra, ese auga vai ocupar, lóxicamente, un espazo donde antes había aire e ese aire é empuxado cara ao exterior a través dese bufadoiro. Ao final tamén é necesario de que a cavidade non este totalmente cuberta de auga, porque entón o noso bufadoiro pois non o vamos a ver funcionar como tal. A mellor época para velo sería en días de temporal, nun momento en que a marea este máis próxima a pleamar, pero sin estar chea do todo, e iso, lóxicamente, vai a facilitar que podamos contemplar de unha forma moi espectacular este bufadoiro que pode acadar gran altitude, incluso chega a cruzar o paseo marítimo e, sen dúbida, pois é un elemento moi singular. Bueno, os bufadoiros son en xeral formas que podemos atopar con unha relativa abundancia na costa rochosa do noso litoral, pero sí que é certo que en granito é unha rareza. De feito, están documentados moi poucos casos a nivel mundial deste tipo de estructuras, por tanto, a presencia dun bufadoiro en granito fai, sen dúbida, a singularidade deste elemento, deste xiringote da costa de Burela.